Este era o aspecto que tiña o barrio da Tinería en Lugo o pasado domingo. Centos de persoas aproveitaron o día festivo para chegarse ao casco histórico e gozar coa xornada de portas abertas dos locais do viveiro de empresas que o Concello ten en réxime de aluguer nesta zona e que agora ocupan establecementos de novos empresarios lucenses. Desde o mediodía, o programa de portas abertas ofreceu actividades para todos os públicos, desde xogos infantís, música ata un taller de deseño a cargo da modista Sara Laxe. A Tinería é un dos barrios máis emblemáticos da cidade de Lugo, situado xunto a tres monumentos declarados Patrimonio da Humanidade e que quere volver situarse como un dos centros neurálxicos da economía e do ocio lucenses.